Consciente da importancia dos novos medios de comunicación, Luís Seoane saltou do papel impreso á radiofonía, creando e dirixindo a audición radial Galicia Emigrante para reforzar o sentido de pertenza da ampla comunidade galega de Bos Aires. Emitiu ininterrompidamente dende 1954 ata 1971 a través de Radio Libertad, onda LS10, nun programa no que desenvolvería 1337 crónicas con temas diversos da historia, actualidade, arte ou cultura de Galicia. Hoxe, 40 anos despois, nós tentamos dende aquí continuar ese espírito radiofónico que nos deixou o mestre Luís Seoane. Fálalles Antón Lezcano. Benvido todo o mundo. Galicia é migrante. Canal Seoane. Benvido todo o mundo a unha nova edición de Galicia é Migrante, o podcast que facemos dende Galicia para todo o universo coa colaboración da Fundación Luís Seoane, en o que nos ocupamos da nosa xentiña espallada por todo o mundo e por toda esa xente que recibimos tamén cos brazos abertos no noso país. E hoxe imos cociñar, porque levabamos tempo desexando falar de cociña e migración, pero queremos facelo con alguén moi especial, un cociñeiro que fixo a súa viaxe particular fora de Galicia, tanto para estudiar e aprender dos produtos, da cociña de fora, como para levar as ensinanzas sobre os nosos produtos e as nosas tradicións culinarias de aquí de Galicia. Ele é Antonio Botana, que me pertence ao prestixioso grupo 9 de chefs innovadores galegos, entre os que já se atopan Pepe Solla, Javier Olleros, Iván Domínguez, Lucía Freitas, Yayo da Porta ou Pepe Vieira. Os demais renome de toda Galicia, non? E é un auténtico especialista no mundo do picante na cociña. Está connosco para contarnos todo isto e moito máis. Hola, Antonio, que tal todo? Hola, que tal? Un saúdo a todos desde Cambados. Pues non sabíamos se agora non estabas en Cambados ou estabas na Mariña Lucense, porque, hai que... No, hoxe... de momento estamos en Cambados, que ainda estamos pechados por cerre de temporada. Aquí estamos disfrutando do noso povo de orixe. Raíces. Efectivamente. É un placer falar contigo, como sempre, Antonio, que nos contes esas viaxes de estudo relacionadas coa cociña, sobre todo co produto e a tradición. O primeiro, en que país ou países foi onde fuches desfrutar destas experiencias, Antonio? Mira, Antón, eu basicamente estuve representando a Galicia en Sudamérica, ¿no? Estuve 3 veces en México, estuve en Brasil tamén, estuve en Chile. Pois un pouco levando, aprendendo, impregnándome da gastronomía de ali, divulgando un poquinho a nosa maneira de facer as cousas, non? Que fuches buscando ali? É dicir, fuches buscando algo propio, algo teu, ou simplemente era curiosidade, non? É dicir, vamos a ver como fan aquí, ou non, quero aplicar o que están facendo ali a miña cociña. Indudablemente un cociñeiro con inquietudes como eu me considero, sempre vamos buscando a todos os sitios aos que vamos un pouco pois desa visión da cociña, sobre todo a cociña popular, ¿no? A mí, cando viaxo, é o que máis me interesa, ¿no? Que se fai nas casas. Tamén me interesa o que se fai nos restaurantes, indudablemente, pero sobre todo esa cocina de raíz, ¿no? De tradición. No caso de México, pois aí é donde máis patente, ¿no? Donde a gastronomía está máis enraizada na sociedade, nas casas e nas cociñeiras. Tuve experiencias divinas ali cociñando con señoras que me reportaron un aprendizaxe increíble, ¿no? Que estás agora mesmo aplicando os teus pratos, claro. Sí. Ti que dirías que foi o que trouxeches dali? Pois trouxen sobre todo aprender desa sensibilidade da cociña como algo vivo, ¿no? Como a consecuencia dun entorno cultural, de saber entender os produtos cercanos, de que a natureza ten que formar parte do noso traballo, non? Entonces, cando viaxas e ves outras visións, te das conta de que eso é unha realidade absoluta, e sobre todo en países como México, que teñen esa maneira de entender a gastronomía. Ajá.
pola contra tamén, ti que deixaches noso ali, porque ti eres un auténticamente creativo, eres unha persoa que estuda moitísimo o produto de cercanía, de todo o que temos que ofrecer en Galiza, que é moitísimo. Sí. Que foi o que lles deixaches ali? Pois recordo ahora, así a bote pronto, Antón, que o tema do pulpo foi un tema fundamental, ¿no? Recordo unha ponencia en Culiacán, Sinaloa, no noroeste de México, cocendo un pulpo sin auga, como facemos aquí en Galicia, que, bueno, había un auditorio, estaba cheo de xente, bueno, e a xente quedou coa boca aberta, entusiasmada, querendo chegar a súa casa para coller un pulpo. Aquela é unha zona marítima, traballan moito pulpo, e querían chegar a casa para cociñar o pulpo sin agua, como fixemos nesa ponencia, ¿no? Pero ali farían, eu que sei, o polvo con jalapeños, porque ali todo picante. A ti interesouche sempre dende o principio, bueno, moitísimo, non? O mundo do picante. Sí. Bueno, nos queríamos mostralo como a maneira tradicional galega, pulpo a feira, pulpo a galega, ¿no? Con esa alladiña e tal. Eles están máis centrados ali, tomar o pulpo no aguachile, nese ceviche tan especial, tan picantito, tan bo que les fan, ¿no? Sí. É unha maravilla, ¿no? Bueno, o certo é que México con Galiza maridan moi ben, ¿no? Porque non é, creo, teño entendido, que os pementos de Padrón provén precisamente de ali de México, ¿no? É unha especie de pemento. De ají, que les chaman de Chile. Ellos chamanlle Chile a todos os pimientos. Vale. Eso en México, máis para o sur chamanlle ají, ¿no? A variedade, imagínate o que pode haber ali de variedade de chiles, ¿no? Sí, de condimento picante. Bueno, é inmensa, é infinita casi. Pero son moi diferentes ademais os picantes, é dicir, non ten que ver, non sei, o que sei, por decir algo que igual non o sei, que decir, o tabasco, pois con un pemento de Padrón, ¿no? Por exemplo. No, pero o tabasco é unha marca comercial, o sea, é unha elaboración industrial, está moi alonxado, do concepto. Perdón polo meu descoñecemento absoluto, No sabes que vou o básico. Non te preocupes. A guindilla, o tabasco e o pemento de Padrón. No, pero o universo do Chile en México é alucinante, é casi, como decía, as variedades son infinitas, pero hai unha circunstancia, unha historia que pasa co Chile e México, que pica, pero é sabroso. Eles din que pica rico. Pica rico. Sí. Entonces, é o que diferencia, o sea, cada variedade ten a súa particularidade, ten o seu toque, ¿no? Claro. Sabes? Entonces, sí, de feito, incluso son picantes como que permanecen menos na boca, ¿non? Sí, incluso son picantes, sí. Incluso noutras zonas da boca, podrías decir así. Sí, o picante asiático se diferencia do mexicano, que é máis persistente, menos sabroso, menos rico, pero o picante mexicano te dá un golpe moi forte ao principio, pero logo pois ten cousas adictivas, ¿no? Porque queres seguir comendo, ¿no? É unha maravilla, é unha maravilla. Bueno, sabemos que adoptaches todos eses picantes para a túa cociña e logo, bueno, pois xa con todo este coñecemento voltaches a Galicia. Contanos como foi a volta. Sabemos que montaches o teu propio restaurante en Cambados, o Pandemonium, que estivo durante moitísimo tempo. Sí. Tamén fixeches un programa de televisión na Televisión de Galicia, que foi moi innovador. Sí. Bueno, contanos un pouquiño como foi a volta. Pois como te dicía ao principio, non? Intentamos ser unha esponxa, impregnarnos de toda esa cultura, non? Que vamos coñecendo. E bueno, a nosa cociña, pois aquí foi un resultado de todo, é unha consecuencia de todos os viaxes e de todo ese aprendizaxe, non? Claro, bueno, utilizamos o produto de aquí con esa visión un poquito máis global, máis amplia, ¿no? Porque claro, como é a túa cociña? Que significa para Antonio Botana, que significa a tradición na cociña? Pois a tradición é algo que ten que ser o pilar, a base do andar gastronómico, ¿no? Do andar dun cociñeiro. Hai que aplicarlle a túa sensibilidade e entender que a tradición é o punto de partida, non? A ver, ten que ser o punto de partida da tradición, o sea, debemos sempre, aínda que avancemos, aínda que plantexemos unha cocina innovadora, máis vanguardista, temos que nunca darlle a espalda á tradición. Efectivamente, eso quería preguntarche, porque pode existir iso, é dicir, unha cociña de raíz tradicional, pero adaptada á cociña moderna, á cociña actual, ou iso algo que non ten moito xeito, é dicir, como mezclas aí churras con merinas? Non, do revés, non? Ti pensas que és partidario do revés, de innovar a partir da tradición, non?
Sí, claro, é que a cociña ten que ser algo vivo, algo que está en movimento, que estemos constantemente evolucionando, partindo de eso, de tradición e sobre todo o produto, claro. En Galicia temos o produto máis extenso do mundo, non? O produto pesqueiro e cárnico máis ou por lo menos dos mellores do mundo. Entonces, a partir dese punto de vista, o sea, a fórmula, digamos, matemática, bueno, non podemos aplicar as matemáticas aquí, pero a fórmula sería tradición máis producto igual a cocina de vanguardia, ¿no? Vale. Ou moderna, ou cocina... Sí, como se queira chamar agora. A etiqueta que lle queres poñer, sí. ¿no? Como se di agora premium, ¿no? Sí. Pero ten que ter esos pilares, ¿no? Vale. Sin ese pilar da tradición, ese pilar do produto, é moi difícil evolucionar, ¿no? Bueno, actualmente, Antonio, podemos disfrutar da túa cociña no restaurante Araucaria, en Ribadeo, na costa cantábrica de Galicia. Que nos ofreces ali? Sigues apostando por o produto de cercanía? Sí, pois un poquinho que ofrecíamos en Cambados, non? Sigues nesa onda, non? Sí, a ver, poñendo o mellor un pouco de máis intensidade nos produtos da Mariña Lucense, do Cantábrico, da tempada do bonito, na anchoa, bueno, en fin, pois todo o que nos ofrece o Cantábrico que é moito, é diferente ao noso. A ver, non seguimos dando Galicia, pero o produto das Rías Baixas pois difire un pouquiño, non é ni mellor ni peor, pero é un produto diferente. Sí, nos dedicamos un pouquiño a entendelo e a facer a nosa cociña e a traballar con él, ¿no? Queríamos abusar un pouquiño de ti, Antonio. Queremos saber se eres quen de facernos unha receita que podamos facer todos e todas na casa en pouco tempo e que estea para chuparse os dedos. E se leva un pouco de picantiño, pois moito mellor. Pois mira, vamos a facer unha cousiña moi sinxela, que vai a ser un prato da cociña mexicana, pero adaptado un pouquiño á nosa maneira. Exactamente, eso que estamos buscando, esa mistura de México e Galicia. Vale, pois vamos a coller Estamos na época do cocido, non? Sí. Estamos facendo cocido nas nosas casas con esa cacheira, con ese tociño, con ese lacón, ¿no? Pois vamos a coas mismas sobras o do día siguiente da comida familiar do cocido, vamos a deixalo enfriar na neveira, as carnes, sobre todo, vamos a cortar en taquiños pequenos. Perdón un segundiño, pode entrar tamén a orella, fouciño, todo eso tamén, sí? Ou non? O que é a cacheira, o que é, vale. Claro, todo eso. O que son as carnes do cocido. Todas as carnes, vale. O lacón, o tociño, o chourizo tamén? O chourizo tamén, vale. Por suposto. Perfecto. Entonces vámoslo a picar ben, o vamos a saltear como se fuera unha roupa bella, vale? Vamos a coller unhas tortillas de maíz mexicanas, que son, ahora se pueden conseguir en calquer sitio. Sí, no súper, en calquera súper, sí. Vale, pues entonces nada, as vamos a facer por instruccións das mesmas tortillas, pois un poquito en na plancha, volta e volta, sin nada de aceite, vale? Vamos a poñer no centro, coller unha culler, poñer en o centro un montoncito do cocido que xa temos salteado. Vamos a poñerlle tamén un pouco de aguacate machacado no morteiro con unhas gotillas de lima, un poquiño de sal. Sí. Si pode ser aguacate do que se está cultivando aquí en Galicia, que na provincia de Pontevedra, sobre todo, se está cultivando un aguacate boísimo, pero impresionantemente bo. Que si pode ser ese, mellor. Se non, pois o que consigamos, non? Vale. Machacamos un pouco no morteiro e facemos como un puré, vale? Que vamos con unha culler pequena, vamos a coller 2 montonciños e os vamos a poñer ao lado do cocido, non? Sí, bueno, cocido, sí. Dentro da tortilla. Sí, vale. Encima da tortilla. E despois vamos a meter o día anterior, si podemos facelo, unha cebola vermella, vamos a cortala en xuliana moi fina e vamos a exprimirlle 2 limóns. E se poden ser 2 limóns de aquí, de árbol, da casa, desos limóns bravos que temos ahora, o sea, que hai en Galicia, sí, pois moitísimo que son xigantes, que ten unha pele enorme. Sí. Vamos a impregnalo toda a cebola vermella dese xugo do limón, e vamos a deixalo toda na nevera. E despois, ao día seguinte, vamos a culminar esa que temos a tortilla, o cocido salteado, o puré de aguacate, e encima vamos a coronar con un pouquiño desa cebola vermella. Despois vamos a poñerlle tamén un pouco porque tamén se pode conseguir ahora nos supermercados, unhas rodaxas moi finas de chile jalapeño, ese chile verde, que ahora hai prácticamente en todas as tendas especializadas e nos supermercados tamén, ¿no? Vamos a poñerle un par de esa rodaxiña moi fina, en crudo, completamente.
e despois terminaremos con unhas folliñas de cilantro. Vale, este chile jalapeño, picámolo ou non? No, en rodaxa. Na rodaxa inteira, non? Inteira, sí. Vale. Sí. Moi finiña. Es que estou apuntando aquí a receita porque ten unha pinta isto. Vale. Sí, coronamos coa ceboliña, sí, con unhas folliñas de cilantro. Envolvemos e comemos directamente e hai unha amalgama, unha explosión de sabor. Que barbaridade. E acabamos de facer un viaxe rapidísimo entre Lalín, en Ciudad de México, Sinaloa, Guanajuato, bueno, pues todos esos centros de esas ciudades que viven a gastronomía desa maneira. Bueno, pois que maravilla, Antonio, de verdade, encanta. Bueno, hai que recordar a toda a xente que cando falamos de tortilla non é a tortilla de aquí, que son as tortillas. No, claro. Que eso hai xente que igual se pode quedar un pouco atrás. A tortilla mexicana de maíz. Claro. Antonio, nada, lémbranos simplemente xa para despedir, por favor. Araucaria, onde Hotel Gastronómico Araucaria de Ribadeo. Ali é un hoteliño pequeno de 8 habitacións que está moi ben, é unha casa indiana, unha preciosidade, temos 2000 metros de fincas para facer eventos, ali estamos oficiando, practicando a nosa cociña. Tedes algunha web ou...? No, de momento web estamos en construcción, nas redes, en Instagram, Araucaria, sobre todo en Facebook. Sí. Buscamos Gastronómico Araucaria. Eso é. Vale, estes hoteles con encanto que se chaman así, son unha maravilla. Bueno, pois Antonio Botana, agradecemosche de verdade moitísimo que compartiras connosco este tempo, como sempre ensinándonos tanto, facéndonos a boca a boca como sempre. O sea, moitísimas gracias a vos por esta entrevista e bueno, espero que sexa fora da axuda para os que a vayan a escoitar, ¿no? Por suposto que sí. Moitísimas gracias, Antonio. Vémonos en Araucaria. Vico forte. Gracias, Antón. Un abrazo. Chao. Chao. Galicia é migrante. Migrante. Seoane en datos. María Elvira Fernández López, Maruxa, esposa de Luis Seoane, xogou un papel decisivo na carreira do seu marido, actuando como secretaria, relacións públicas ou colaboradora íntima e esencial. Non detivo a súa tarefa despois da morte do pintor, logrando reunir unha parte considerable da súa obra e a documentación de todo o seu labor, xa fose artístico ou intelectual, que legou á fundación que leva o seu nome, a Fundación Luis Seoane. Canal Seoane. Chegamos á recta final de Galicia Emigrante na nosa andaina polos centros galegos do mundo. Hoxe adentrámonos nun dos, probablemente máis visitados, o Centro Galego de Londres. E digo visitar porque é estrano que un galego que viaxe a Londres non se dé unha volta polo centro, non? E máis, dende hai uns anos que cambiaron a sede, dende o mítico basement de Woodfield Place, cara a un restaurante que se chama tamén así, Centro Galego. Para que nos conte todo isto, nos faga o Emigrant Test e moito máis, temos
temos connosco a Nicolás. Nicolás, boa noite, que tal, como estamos? Boas noites. Nicolás, temos moito que comentarche, así que, bueno, ponte cómodo que xa temos aquí preparado o té quentiño e vamos a ter unha charra pequerrechiña, vale? Vale. Mira, contame antes de nada, como está a situación aí? Como levades o tema do Brexit? É dicir, notastedes moito o tema do desabastecemento e os problemas dos camións, das fronteiras e todas estas cousas, ou para vos non vos influi moito? Bueno, influye como influeu para todo o mundo, para todos os sitios, pero bueno, as cousas vanse amañando pouco a pouco, houve falta, é verdade, de xente, bueno, sigue facendo falta xente para traballar, pero non solamente nos camións, en todo, O sea que bueno, hai traballo entón, non? O que se queira. Sí, non? O sea, agora o que se queira aquí. E subiron moitos precios co tema do Brexit. O que notastes vos co Brexit? Sí, os precios subiron, agora subeu a electricidade tamén, e o gas, pero bueno, aquí che dan unha axuda agora para a electricidade a pagar despois en 4 ou 5 anos, o sea, o que a queira já dan pola subida que houve, o sea, foi unha subida bastante, e bueno, os precios no supermercado subiron un pouco, bueno, pero non é por que señor do Brexit. Sí, porque aquí en Galicia, vamos, a cousa tamén está polas nubes. Pero bueno, igual notastes tamén o tema pues, nas viaxes, non? Por exemplo, ou nalgúns produtos que non chegan, que antes había moito e agora non hai, ou non sei, pregunto, A ver, de momento, produtos non faltan, o sea, vale. Os produtos que viñan de toda España pues siguen vindo, pero bueno, encareceu, as cousas encareceron, pero bueno, xa digo, encareceron igual que encareceron a pandemia o que nos trouxe. Claro, falando da pandemia, como vivistes os galegos de Londres a pandemia? Fixestes moita piña, estabades moi, a pesar da separación que era obligada, non? Estabades moi en contacto, seguides en contacto ou perdeuse un poquinho esa hermandade do centro galego? Non se perdeu, os amigos seguímonos falando por teléfono, como se fixo en todos os sitios. O centro estuvo aí po que fixera falta, se facía falta algunha axuda, se facía falta o que fixera falta. Estuvemos e bueno. Lamentastes moitas baixas ou pasou un pouquiño de puntiñas? Baixas, tú que dices, no... Sí, bueno, no centro, no hai familiares, amigos, así xente achegada. Fallecimientos aquí houve sobre, se mal non recordo, foron 8 persoas, 8 galegos, pero bueno, tocoulles a eles como se nos tocara a outros, que é unha cousa que... E que se comenta polo centro galego de Londres, con que estamos a falar, con Nicolás, que se comenta das parties de Boris Bote Johnson? Está xente moi de uñas con el ou como está a cousa? Como está a situación? A ver, o del prácticamente foi como unha broma, o sea, que é realidade, pero foi como unha broma, o sea, que quédate na casa e non salgas, el fixo o que fixo, do cual eu creo que lle vai costar bueno. Sí, vos pensades que ao final vai dimitir ou que lle vai costar o posto ou non? Dimitir, el non vai dimitir. Se é por el non, claro. Non o vexo dimitir. Ahora, que eu creo que o van facer dimitir, sí, porque, a ver, non é os gallegos que estamos enfadados con el, o sea, eu levo aquí toda a miña vida e o sea, que eu son parte tamén por decir algo como me sinto máis inglés. Sí, claro. Unha broma que non... Sí, de moi mal gusto. Xa sabemos que o humor británico ten estas cousas, non? Sí, bueno. Bueno, este seguro que o botan e fai unha festa para celebrar, non? Sí, seguro, a ver, pode ser esta que sí. Sí. Porque el un pouco tarado está. Sí. Non é, a cousa é que, como te iba a poñer, vamos a ver, mal, non fixo, quero dicir, mal políticamente, salindo do Brexit, buscou as mellores partes, pero despois é o que é. Xa. Oi, ti estabas a favor do Brexit por curiosidade? Estabades a favor máis no centro galego do Brexit ou non? Non, vale. Bueno, non estaba nadie, o sea, nin os propios ingleses estaban, o que pasa é que pasou porque pensouse que non iba a pasar e pasou, o sea, prácticamente foi máis culpa dos ingleses que estaban, por decir algo, partidos por España e Francia, por aí, que tiñen que vir votar e non viñeron. E non votaron, claro. Ahora botan a má orella. Ahora sí. Mira unha cousa, Nicolás, xa para rematar, imos facer un test que facemos a todos os centros galegos do mundo. Estamos facendo aquí no Galicia Emigrante para a Fundación Luis Seoane. Son unhas preguntiñas que facemos exactamente as mesmas preguntas a todos os centros galegos. Así que vamos ali, son preguntas máis ou menos rápidas para irlle dando, vale? Así que veña, canta xente formades o centro?
Aproximada, se non tes o número exacto non pasa nada. Pero a xente, tú que dis, como socios? Sí. Os socios, bueno, hoxe en día non hai os que había antes da pandemia, estás volvendo a empezar como a todo, pero na pandemia, pues, estábamos sobre os 380. 380 socios, moi ben. E cal foi o vosso ano de fundación? A ver, o centro foi o ano 68 e pasouse ao registro inglés no ano 72. Ajá, no 72. Abreuse chamándolle Centro Rosalía de Castro, despois, cando se pasou ao registro, pasouse como a Centro Gallego de Londres, Sousa en Couche. Vale. E de que zona de Galicia tedes máis socios ou socias? Prácticamente ven habendo de todo, o sea, Coruña, bueno, parte da Coruña moito, Lugo, Santiago, o sea, prácticamente ven... Sí, pero non tedes aí unha cepa, digamos, de eu que sei, pois... No. Vale, perfecto. Sodes máis homes ou mulleres? Bueno, somos máis homes, mandan máis as mulleres. Pois moi ben, isto deixo aquí apuntado así, máis homes, pero mandan máis mulleres. É requisito imprescindible ser galego e galega para ser socio, ou tedes tamén xente do país de Inglaterra? No, o país, aquí en Inglaterra non te permite dicir que se ven un inglés ou un indio ou que sexa, que non pode ser socio. O sea, si hai que facer, o sea, hai que aceptar como socio. Vale. E sodes todos socios ou socias de Solera ou é xente nova, de xeracións actuais, emigrados hai pouco dende Galiza? Isto ben, somos aquí xa somos a cuarta generación, o sea que, bueno, hoxe en día quedamos os da edad prácticamente sobre os 55-60, moita xente xoven se está ahora axuntando, e, bueno, son ciclos, o sea, van pasando ciclos. Sí. Bueno, aparte que tedes aí esa canteira maravillosa que é o Vicente Cañada Blanch, que é o colexio galego, bueno, galego e español tamén, que é unha canteira inesgotable de xente para o centro galego, non? E o colexio español axudou moito en todo, o sea, prácticamente se che falo dai, pois, 40 anos, as paredes esas falaban galego. Oye, que relación tedes actualmente con Galicia? É dicir, vides algunha vez, ves moito por aquí, todavía conservades casas, familia, ou xa pasades? É dicir, ti xa me dixes que te consideras inglés, pero... No, é que penso como inglés, non me considero, o sea, inglés non serei nunca, que eu son galego. Vale, perfecto, teres galego... Eu frecuento moito Galicia, o sea, vale. Galicia. Podo ir 3 veces, 4 veces ao ano. Ahora mismo estou retirado, o sea, este ano en septiembre me retirei e, bueno, ahora pois ainda frecuentarei máis. Tes relación ou irmanamento con algún outro centro galego? Donde aquí? En calquera sitio. Bueno, nos a ver, os centros galegos esparcidos polo mundo, pois nos incluso pertenecemos á delegación dos centros, o sea, somos 12 centros que formamos a delegación e prácticamente en Europa somos o único centro en propiedad. Vale. Sí, pois é o que tiña tanta... Porque cando tú me dixeche antes o centro gallego o restaurante, non. O centro gallego ten restaurante, ten bar e ten outra parte que é parte dos socios. Hai mesa de billar, hai para a partida e se está aumentando outra parte que, bueno, se vai poñer para xente que vende Galicia, para exposicións e para... Vale. Oye, e cal é a vosa maior celebración do ano? O que sea, o Día da Patria, o aniversario do centro, San Xoán, agosto... Celebramos o Día de Galicia. O Día de Galicia, moi ben. Como vedes a situación de Galicia agora mesmo, Nicolás, en xeral, Pensades que é tempo propicio para voltar ou estades mellor ali? En todo, a ver, Galicia, eu penso que a xuventud que está hoxe en día aquí non voltará a Galicia de momento. Para traballar, para buscar traballo, para todo, pues, eu creo que Londres está todavía mellor que Galicia. Sí. Vaya, ao meu parecer. Sí. Non vivo aí, pero bueno, Londres foi Londres sempre, vai seguir sendo Londres sempre. Claro, efectivamente. Tivestes algunha visita institucional ou de alguén famoso ou coñecido? Seguramente sí, porque Londres, como diste, é Londres, seguramente, pues, bastantes persoas, non? Home, sí. A ver, o centro prácticamente, pois, bueno, temos un libro de ouro que pasou moita xente por ele e están aí as firmas.
Cal sería para vos o evento máis sinalado en toda a historia do voso centro? O máis señalado. Sí. O que dixerades, bueno, isto foi o mellor que nos pasou no centro en toda a historia. O mellor que nos pasou no centro foi chegar a comprar a casa que se comprou, o sea, ter en propiedade a casa, non lle deber nada a nadie. Que ben. Bueno, eso para min foi un momento, o sea, eu como presidente teño que dicir que para min foi o mellor que nos poido pasar. Pues é un exemplo de moi boa xestión. Os momentos máis recordables para min van ser ese sempre, chegar a ter algo noso, non estar como estábamos en Bullfit Place ou como anduvemos antes cos trastes ao lombo. Sí, durante moitos anos. Xa para rematar, a pregunta difícil, a máis difícil de todas, que xa, como ben sabes, sodes máis do Depor ou máis do Celta? Mira, eu son do Depor porque, a ver, eu son de Miño, non quere dicir que por ser daí que seña do máis do Depor, o sea, son do Depor, a min hai un equipo do Depor, eu faloche por min. En realidad aquí en Londres hai máis do Depor que do Celta. Si, eso que quería saber, a maioría, digamos, no centro galego. Hai máis do Depor que do Celta, bastante máis, pero non quere dicir que, a ver... Que sexan en contra, sí, claro. Exacto, eu falo por min, cando se ven os partidos ou se vían os partidos antes no centro e non pasaba nada e cada un tiraba polo seu, depois tomas a cerveza e listo. E ala, e alegría. Como tiña que ser, non? Como ten que ser. Eu son dos que digo, ojalá houbera 4 equipos galegos en primeira. Claro, sí. Sobre todo en primeira e en Europa, que aquelas viaxes que facíamos tamén cando xogábamos cando xogaba contra Aston Villa en Birmingham, ou íbamos a contra o Arsenal ou o Leeds. Ponos ver todos. Pois seguramente coincidiríamos, porque eu tamén fun a todos, así que segurísimo. Oye, Nicolás, que nada, que che digo que un placer absoluto falar contigo, agradecerche moitísimo, e que nada, quedamos co teu contacto para calquera cousa que precisemos aquí neste programa Galicia Emigrante. Pois nada, o día que irades algo ou que irades saber de algo, pois me chamas, é un placer saber que tedes un programa tan bonito como tedes. Pois mandarémoslo tamén para pasades por aí no centro galego, vale? Se algún día ves por aquí, chegar, darme un toque, vamos tomar o pulpo. Pois xa che digo que iso está prometidísimo, e aparte esperemos que non sexa moi lonxe. Vamos a ver como vai pasando esta pandemia, pero en canto poida, prometido que vou. Pois nada, vale. Aquí estaremos. Moitísimas gracias, Nicolás, unha aperta moi forte. A vos, igualmente, unha aperta. Venga, chao. Chao. Galicia é migrante. Durante 2 décadas, Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo mantiveron un diálogo a través de cartas que cruzaban cara a un e outro lado do Atlántico. En Galicia é migrante e gracias á Fundación Luis Seoane podemos reproducir estas conversas que van máis aló dunha simple charla e convírtense nun proxecto cultural construído 4 mans entre Galicia e Argentina por 2 absolutos xenios da época. Ver aquí tedes a terceira entrega correspondente á resposta á carta que escribira Díaz Pardo Seoane o 21 de marzo de 1957 e que vos narramos no número anterior do noso Galicia é migrante. Buenos Aires, 13 de xunio de 1957. Para o señor Isaac Díaz Pardo, Castro, Sada. Querido Díaz Pardo, recibín as túas cartas e máis as fotos e as outras cousas que me anunciabas. Agradézoche todo moito. Aínda non chegaron nin as túas porcelanas nin os debuxos de Torres. Diste recibín unha carta que aínda non contestei, chea de modestia e magnífica. Estou seguro que os dibuxos teñen que ser espléndidos. Hoxe escribínlle a Paco. Fai falla, dígolle na carta, que os envíos de debuxos gravados, acuarelas ou o que sexan veñan o máis seguido que se poida. Cada exposición inaugúrase ao cabo de 15 días e comezase con Torres no mes de Sainiago.
e teñen de ser este ano 8 exposicións, temos de facer coleccionistas galegos. É preciso, se non é imposible, que Maside nos envíe unha mostra dos seus gravados. Son exemplares e terá franco éxito. Escribide ao Centro Lucense, non che digo máis ren. Agardamos por ti, estamos moi esperanzados. Eu deixei o Centro Gallego porque non podía aturar máis certas cousas. Designaron director da revista a Eduardo. As fotos de Betanzos son magníficas, como isas quixera algunhas dos capiteles románicos da Cruña e do relevo da Praza das Bárbaras. Tamén, se non se esqueceu Baltar, das gárgolas do Hospital de Santiago e dos capiteles do claustro da Catedral. Perdóame, para estes asuntos fíxome a boca un frade. Saúdos aos amigos. E a túa dona e ti recibide a aperta de Maruxa e miña. E ti, outra máis do teu amigo Seoane. Marchamos. Despedimos un novo Galicia emigrante gracias á Fundación Luis Seoane e, por suposto, a Iván Mera, que o temos nos controis. Viaxamos moitísimo, estivemos en México, estivemos en Londres, Inglaterra, estivemos en Galicia e estamos sempre con vosco aquí en Galicia emigrante. Agardamos vos na seguinte edición e mandamos vos un bico enorme. Ata a próxima. Para, bom piñón ribeiro, para empanadas